Salceda de Casela se prepara para el carnaval con un anuncio. Este vindeiro venres que temos pleno ordinario, un dos puntos que vamos a levar a ese pleno é a solicitude de declaración de interese turístico para o entroido de Salceda. Nos vamos a aprobar esa declaración este venres, ya enviaremos para a Xunta e vamos, esperamos que o entroido 2015 xa poida poñer festa de interese turístico. Creo que está fora de toda dúbida o seu interese, está fora de toda dúbida a gran afluencia de xente históricamente e tamén nos últimos anos, incluso multiplicada deste entroido, das festas de entroido de Salceda, e, polo tanto, supomos que terán a vendenda Xunta de Galicia declararlo de interés turístico. Y mientras tanto llega esa declaración de interés turístico de Galicia, los carnavales más importantes de la comarca de Leuriña siguen su curso. Este año la rivalidad se mantiene intacta entre los barrios de Castro Barreiro y Afeira. Por el resto, hay que adaptarse a los tiempos. Como todos los años, intentamos que cada vez participe más gente. Ata fai algún tempo tiñamos un pouco como a norma de que ata os 14 anos non se podía empezar a participar na comparsa e carroza e todo iso. Pero debido a que cada vez somos menos veciños e sobre todo menos xuventude, estamos intentando tirar aí polas novas xeracións máis pequenas para que participen antes. De feito, xa levamos varios anos en que os pequenos de todo, dende, eu que sei, 7 aniños, están participando tamén na comparsa. As comparsas que antes van quedando pequenos, antes era a xuventude pura dura que iba, se están integrando nenos pequenos, na feira xa levamos tamén varios anos, pois antes tamén había unha tradición que non podían ir os casados, xa desde fai 7, 8 anos, ou por aí máis ou menos, pois vai todo o mundo, creo que o máis respetuoso para todos, porque todos pagamos, todos participamos. Antes de chegar a unha edad, casabaste, se te casabas con 22 anos, xa estabas fastidiado. Entonces hai que evolucionar un poquinho nesas historias. Estamos a falar que, según documentación que ten aparecido, ademais, nos últimos tempos, cando menos xa hai unha referencia histórica de que no ano 1888 os barrios de Castro Barreiro e a Feira xa se enfrentaban no carnaval. É unha carta que envía dende Río de Xaneiro, dende o Brasil, pois un emigrante da Feira, neste caso, onde lle pide que lle envíe, neste caso os seus familiares aquí en Salceda, lle pide que lle envíe diñeiro e roupa para celebrar as festas de entroido. Polo tanto, é un acontecemento centenario. Las actividades carnavalescas arrancarán el viernes, pero se desarrollarán durante 4 días. Este año serán 16 las comparsas participantes. Empezamos, como siempre, o venres co desfile dos centros escolares. Tenemos también, más o menos como domingo, unos 1.300 cativos desfilando. Dende os bebés más pequeños, das tres escolas infantiles que hay en Salceda, ata os rapaces do instituto, que estamos falando, pois hasta os 15, 16 anos, uns 1.300 rapaces. Sábado, como sempre, lo vamos a dedicar aos nenos tamén, hai actividades para eles, xogos. E o domingo, como vos decía, é un pouco o día grande a nivel municipal, con ese desfile de carrozas e comparsas, con verbena pola noite, con concurso de coplas unha vez máis, que ademais, bueno, será por temas. Ten día que non ten temas este ano, pero o concurso de coplas me parece que hai temas abondo. Sobre la temática de los disfraces, silencio absoluto. Si quieren verlos y disfrutar de este carnaval, Salceda le espera este fin de semana.